Entroido para mandar un saúdo a Videoxián. Un saúdo para Niño Xián, esperando verlo en Laza. Un saúdo ao Entroido de Maceda, o pelo. E quero dar un saludo moi especial aos meus amigos de Videoxián. E bueno, un saludo desde o Entroido de Xinzo de Limia, o máis fantástico do mundo. Alabamos, a por eles! Oh, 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 oh.